Despois de moitos meses de negociacións e mobilizacións, a patronal e os sindicatos da CIGA e UGT asinaron o novo convenio colectivo do sector da conserva. Un convenio cualificado como histórico por parte da CIGA e que na ata final garantiuse que se abonasen o antes posible os salarios e retribucións pendentes. Efectivamente, fomos quen onte de conseguir na ata final do convenio colectivo de que os atrasos, como máis tardar, se paguen na nómina do mes de maio, máis que nada porque, bueno, xa levaban un ano de negociación do convenio sin incremento salarial e nós entendemos que en este ano, bueno, pois co todo o que está caíndo, non podemos esquecernos que case son 1.000 euros de atrasos, que estes atrasos se paguen ao máis tardar na nómina de maio. Este convenio inclúe a creación dun comité técnico que nun máximo de 4 anos velará por conseguir a equiparación salarial entre os diferentes grupos profesionais, garantindo a igualdade entre homes e mulleres. En ese sentido, bueno, pues esta comisión para nós nos parecía importante que canto antes empezar a traballar, inda que o convenio di que ten que acabarse a fenda salarial nos 4 anos de vixencia do convenio, pero o día 1 de abril, evidentemente, xa se empeza a traballar neste sentido, non? Bueno, sabedes que o incremento salarial para as mulleres é un incremento acumulado nos anos de vixencia de un 11,7 para as mulleres e dun 10,5 para os homes, ca cláusula de revisión salarial a final de ano de IPC real, elevado a tablas e con cobro de atrasos. Este é un dos puntos cos que non estaba de acordo o Sindicato de Comisións Obreiras, ao considerar que a patronal podería poñer trabas ao comité e non acadar a equiparación salarial. Dende a CIGA defenden que se isto ocorre, volverán a mobilizarse. Si esta comisión a patronal non quere seguir, que o dudo, porque aparte o que é a clasificación, isto penso que nos interesa a todas as partes, evidentemente temos outras alternativas que sería a movilización como se fora unha negociación do convenio. A comisión estará formada por representantes dos sindicatos e da patronal na mesma cantidade. A primeira reunión terá lugar en Vigo e nela establecerase a ruta a seguir por esta comisión.